Retiramos o punto número 6, o número 7 e o número 8. Deste xeito, o presidente da Mancomunidade do Salnés retiraba da orde do día do pleno a aprobación dos orzamentos, o nomeamento de Aspérez de Meaño Independiente como delegado de turismo e o nomeamento de Sabela Fole como vicepresidenta. E todo porque o PP quedouse en maioría pola ausencia do alcalde de Meaño e do novo representante dese concello, que aínda ten que tomar posesión. Co grupo en minoría, PSOE, BNG e Esquerda Unida anunciaron que votarían en contra. Un orzamento que, como digo e explico, non está consensuado, non está informado previamente e parece ser que o único que se pretende por parte desta presidencia, e permítame a expresión, lamentablemente, é que 5 concellos dos cuales non temos ningún tipo de información levantemos o xamán aquí para pagar. Que se sente a falar, que non desfaga todo o camiño andado por esta mancomunidade. Creemos que a mancomunidade do Salnés pois é un exemplo en moitas cousas, foi un exemplo en moitísimas cousas comparado con outras mancomunidades que están por aí que apenas botaron a andar, e polo tanto entendemos que o Partido Popular está desandando todo o camiño que se levaba andando. Contaban cunha maioría, pois retrasaron o pleno para esta semana, esperando a que Meaño concretara o seu representante. Parece que lle saleu mal. Outro dos puntos clave era o nomeamento de Aspérez como delegado de turismo cunha dedicación parcial de 26.000 euros máis seguridade social, acadando os 35.000 euros brutos ao ano. De novo, Cacabelos, o máis crítico. Que non saibamos, non é un experto mundial en turismo, nin coñecemos o seu currículum nun área, nunha determinación que vai a levar adiante. O alcalde do Grove lembrou que a mancomunidade nace da unión voluntaria dos 9 concellos da comarca e que 4, en alusión aos do PP, non poden pretender impoñer o seu criterio aos 5 gobernados pola esquerda. Nesa liña, o presidente apelou tamén a ese espírito. Creo que foi un órgano voluntario durante todos estes anos e, polo tanto, creo que debemos apelar a eso, porque todos xuntos se consiguen, creo que obxectivos máis comuns para todos. E creo que se produciron ao longo destes anos, polo tanto, creo que temos que ir a ese espírito, non a facer política. E defendeu a proposta dos orzamentos. Creo que este presuposto se fixo é un seguimento precisamente de presupostos de anos anteriores. É un seguimento de presupostos de anos anteriores. E o debatiremos, pero non é para nada algo que vos non teñades coñecemento. Entre tanto, José Aspérez anunciou que desenvolverá as súas competencias como delegado de turismo malia non contar co soldo pactado co PP. Iso sí, matizo de Meaño Independiente, o non recibir ese salario, dedicaralle menos tempo.